Ribeira acolle unha nova concentración no centro de saúde pola falta de médicos e as longas listas de espera. A frustración vai en aumento e máis dende as declaracións do conselleiro de Sanidade que aseguraban que a asistencia sanitaria no municipio estaba asegurada, algo que parece non concordar coa realidade. As concentracións no centro de saúde de Ribeira seguen sen parar. A loita dos veciños pola falta de médicos e unha atención primaria digna leva xa meses en auxe, aumentando a súa vez o estado de frustración por parte dos afectados, quenes piden con fervor que se cubran as prazas dos profesionais que faltan. Pois ben, dende Ribeira nós queremos dicirlle alto e claro ao conselleiro que debería poñerse a traballar para dotar de médicos suficientes este centro de saúde que a día de hoxe carece da metade dos médicos que debería ter. Debería ter un total de 14 médicos e estamos tendo neste momento 7. E ademais temos a máis de 9.000 pacientes en Ribeira que non teñen un médico asignado, co grave que iso significa para a saúde das persoas que carecen dese profesional. Estamos falando de que esas 9.000 persoas non teñen un médico de maneira estable e, por tanto, os médicos que os atenden son diferentes en cada ocasión. Iso implica unha merma na atención sanitaria e, por tanto, non está garantida a calidade asistencial. O tempo de espera polas citas médicas pode chegar a alargarse ata un ano ou máis, algo que mantén a poboación desesperada, xa que piden constantemente que esta situación cambie. Na psiquiatra que me atendeu 8 meses despois de que me tocaba, pero claro, como hai tanta xente en lista de espera, é imposible que nos atenda a todos. Imos berrar que as que dan as citas e que as que dan as citas non teñen culpa. O que hai que vir é aquí todos, non quedarnos nas terrazas dos bares, senón todos virnos para aquí, para apoiar a xente que se está movendo por nós. Pues de tener que ir a quejarme varias veces, a poner quejas por escrito, para que me dieran la cita que necesitaba. Dos osos hai moito que vou. Hasta fui na ambulancia, pero é igual, ali atenderonme mentre estuve ali, pero despois non chaman. Así que nada, isto é unha desgracia. Estamos vendo listas de agarda de máis de 2 semanas, incluso listas e axendas pechadas de profesionais sanitarios e, por tanto, o que non compre agora neste momento é rirse da cidadanía de Ribeira. O que compre é traballar para que Ribeira teña médicos e os médicos que garantan unha calidade asistencial á poboación como é debido. O número de persoas que acuden ás concentracións semanais foi aumentando a medida que non se producían melloras no sistema de saúde. Unha situación que non só se está a producir no centro de Ribeira, senón en moitos outros lugares. El centro de salud, no sé si recordarán que ya hace casi 3 años, yo vivo en Palmeira, ya luchamos en su momento por conseguir médico y tenemos médico, ahora está de baja porque ha sido mamá, pero tenemos médico y conseguimos que también nos arreglaran el centro de salud, que estaba de pena, con unas goteras impresionantes, y bueno, ahí luchamos y ahora pues seguimos luchando donde vemos que hace falta. No día de onte, o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, daba unha serie de declaracións na sesión plenaria da Xunta, na que informaba que se ia producir unha reordenación dos recursos humanos de atención primaria, o que permitirá reforzar a cobertura nos centros de saúde. Nesta mesma sesión asegurou que a asistencia sanitaria está asegurada no centro de saúde de Ribeira, algo que parece non concordar coa realidade. Deixar claro que estamos sorprendidos das declaracións de onte do conselleiro nas que di que a sanidade dentro de Ribeira está asegurada. Hoxe temos un 50% dentro do que é o centro de saúde do PAC de Ribeira, con 7 médicos de 14 que debería haber. Por lo tanto, se un 50% é para el asegurado, para nós nos parece que ten que replantearse realmente como ten que funcionar unha administración. Hai que ter en conta que Ribeira ten unhas necesidades sanitarias que non se están cumplindo, que todos os veciños están demandando. A veciñanza ten claro que non se pararán as manifestacións ata que se vexan cambios, xa que, como aseguran, alzar a voz converteuse nunha prioridade.